Marina Atlántica, que é a que vai facer a construir os pantaláns aquí, lle paga a autoridade portuaria, que é de dominio público, 40.000 euros ao ano pola concesión de alquiler. Eses 40.000 euros xa se fan en Ameixa, en 3 días da Ameixa, se fan máis de 40.000 euros repartidos entre todos os mariñeiros, entre centos e centos de mariscadores que se dedican aquí a traballar. É evidente que isto é unha aberración o que queren facer aquí. Isto quedaría só unha zona privatizada dos venezuelanos, o sea, que querían o litoral para el sol. Porque despois de feito, aí xa se jode a historia, aí xa non hai volta atrás. Van en contra dos puestos de traballo dos mariñeiros. Non queremos que se faga o pantalán aquí, nin puerto deportivo, nin nada. Queremos seguir traballando como mariñeiros somos. Este é o antigo molle roto da baleira da factoría de Masó. O porto deportivo que proxectan aquí abarcaría máis de 250.000 metros cuadrados. Pois dende desde un principio tiñemos claro que o porto deportivo non é necesario, ten que haber un uso de espacios para poder ubicar un porto deportivo, mentras non haya unha regularización legal. Isto é un proxecto que basicamente o que intenta é forzar a recalificación en terra dos 200.000 metros cuadrados da antiga factoría Masó. Isto ven inscrito en unha operación de máis longo alcance en Cangas, que saben desde o ano 2001. Daquela hai 4 anos xa empezaron pola zona de lá onde está a fábrica. Ahora pretenden empezar por aquí e nós estamos aquí todos os días. Continuamente están pasando camións cheos de terra, de pedras, están botando fango enriba do noso marisco. E nós non queremos que sigan con esta iniciativa. A obra que están facendo aquí en Punta Balea é totalmente ilegal. Eles dicen que teñen uns permisos de medioambientales en condicións, teñen un permiso de autoridade portuaria, pero eles saltan por encima o planeamento do porto, os usos que teñen os mariñeiros sobre a lámina de agua. Da Meixeiros 40 polo menos, 40 embarcacións, talvez son 80 de Cangas, pero como é marisqueo libre, en total somos 350 barcos que poden vir aquí cando queiran, vamos. Entonces nos apostamos por unha vía legal e que todo o que se construya no pobo de Cangas sexa para favorecer os veciños e non sexa para favorecer os intereses económicos de explotación moi amplios, non? O que tiña que facer a partir desa punta, todo o que salga para fora, coller espigóns e deixalo a base flotante para que a corriente entre, salga, se o pé rodeira o bote 2 anos e tenta sin marea. A operación foi primeiro unha subasta na que foi a mans dos traballadores pasou a frigoríficos, e frigoríficos pasou a unha empresa de orixen oscuro iniciada en Portugal chamada Residencial Marina Atlántica, na que está a Caixa Nova, estaba Ubaldino Rodríguez Bello e últimamente apareceu en Escea José Manuel Otero do grupo Puentes e Calzadas. Nos amenazou con dicir que xa sabía onde vivíamos. E quen é? É un tal, se chama... É o irmán do dono de Escongal. Pablo, se chama Pablo, é un dos de Escongal. Temos paralizado a entrada dos camións a través dunha sinal conseguida polo Concello, pero as obras están protegidas e xa hubo detidos. A señal pusose para que non entren os camións de obra. Nos aquí a misión nosa, o sea, a intención que temos é que non rouben a señal como roubaron a primeira. Pero bueno, só damos por perdido, porque se realmente van a aterrar todo eso, ahora que sí, unhas vallas de protección millores. Cada vez estamos achicando máis e temos que buscarnos a vida máis afora. E máis afora, iso depende das circunstancias climatológicas, Eses camións son de Escongal, entonces o tío debía vivir rabioso por algo, intento de atropello. Nos pedimos que se paralicen as obras, que se apoyen os veciños, que seamos consecuentes co que acordamos. Existe un pacto no grupo de goberno que así o di, e entonces pedímolle colaboración, coordinación, responsabilidades a todos os membros que formamos o grupo de goberno de Cangas. Pero mínimo, eso é o mínimo que debía facer e indemnizar solo por este. O ano pasado aquí sacaronse 32 toneladas de ameixa rubia. Desde aí aquí solo,
Bueno, este ano, olvídense. No, aquí isto máis non hai indemnización que pague, como va? Xa non por nós solo, porque isto están facendo un desastre natural, pero artificialmente, vamos. Se non é o... non sei que intereses habrá, bueno, máis ou menos sabemos todos, pero se non, ainda que sea a comunidade que meta caña aquí, vamos, países estamos nela. E, bueno, temos prevista unha manifestación o día 20 deste mes, o sábado que ven, en Cangas, onde vai haber moita xente, non? Depois faremos outra manifestación na autoridade portuaria antigo tamén, para protestar, para que non se faga isto, este puerto deportivo que vai en contra dos intereses dos mariñeiros, non?